La semana pasada saltaba la noticia. El Ministerio de Hacienda proveía paralizar la subasta de la finca en la que se encuentra el yacimiento arqueológico de Pena Grande, que se ubica en Santa Valla, en Vilalba. Aún así, el Concello Chairego no tiene la confirmación oficial. O certo é que a día de hoxe non hai notificación ninguna eh, no Concello de Vilalba, desde logo, eh, que o saiba na delegación de goberno, entendo que tampouco creo que na delegación de facenda de Lugo tampouco existe polo de agora notificación oficial ningunha ao respecto. En todo caso, el Concello de Vilalba aprobou en pleno pedir la paralización de esta subasta e que la finca se ceda al propio consistorio para su puesta en valor posto que o Concello, aparte de poder ostentar a titularidade pública, pois tamén ten a ventaxa do Museo de Prehistoria e Arqueoloxía que sí que pode contribuir grandemente a esa posta en valor. Moi concretamente, hai que decir que esa eh, xacemento de Pena Grande está na orixe do propio Museo de Vilalba, posto que foi don José Ramil que empuxo un valor nos últimos tempos eh, a trascendencia que ten Pena Grande.